A provincia de Pontevedra continúa conmocionada polo fatal accidente do autobús que na noite de Noiteboa caía ao río Lérez ao seu paso polo concello de Cerde do Cotobade. O vehículo que facía a liña Lugo-Vigo procedente do cárcere de Monterroso precipitouse dende esta ponte dende unha altura duns 30 metros no lugar de Pedre. O balance deste sinistro é de 7 vítimas mortais e 2 sobreviventes, unha muller e o condutor do autobús. Esta mañá era localizado por un helicóptero o corpo da 7ª vítima, unha muller duns 50 anos que tamén viaxaba no autocar. A busca retomábase pouco antes, despois de que se confirmase a súa desaparición. Foi o fillo da muller que sobreviviu o que alertou que faltaba por localizar a amiga da súa nai, que tamén ía no vehículo. Nas tarefas de rescate participaron dende un primeiro momento numerosos efectivos de diferentes corpos, entre eles os bombeiros de Ribadumia ou voluntarios de Protección Civil de Pontevedra. As vítimas teñen entre 21 e 70 anos con residencia en distintos puntos da provincia de Pontevedra como Soutomaior, Nigrán, Lalín ou Agolada. Todos tiñan orixe galega, agás unha muller de nacionalidade peruana. En canto ás dúas persoas que sobreviviron, a muller continúa ingresada no Hospital Montecelo en Pontevedra. Ela foi a que chamou dende o interior do autobús para alertar do accidente. Con todo, o 112 Galicia xa recibira unha chamada previa dunha persoa que indicaba que a varanda da ponte estaba desfeita, apuntando que tiña que ser a consecuencia de que un vehículo caera ao río, aínda que el non lograba ver nada. O condutor do autocar pola súa banda xa recibiu a alta, fora trasladado ao Hospital Clínico de Santiago, onde foi sometido a probas de alcohol e drogas con resultado negativo. Nesta xornada sucedéronse as mostras de pesar polo accidente. O Concello de Cerde do Cotobade organizou un minuto de silencio este mediodía na primeira das 3 xornadas de loito oficial no municipio. O acto acudiron entre outros o delegado do Goberno en Galicia, o delegado da Xunta en Pontevedra, deputados provinciais e tamén alcaldes ou concelleiros da nosa contorna. Tamén se decretou loito oficial nos concellos da provincia de onde eran naturais algunhas das víctimas, como Lalín, Agolada ou Nigrán. Ademais, durante esta xornada tamén se levaron a cabo os primeiros traballos para a retirada do autobús do leito do río. Vanse facer varias probas de carga cun guindastre para comprobar se é segura a súa recuperación, que tamén se ve condicionada nestes momentos polo caudal do Lérez. Agora queda por esclarecer as causas do sinistro a través dunha investigación por parte da Garda Civil. Na súa visita á zona, o presidente da Xunta indicaba que seguramente as malas condicións meteorolóxicas puideron influir no sinistro. O delegado do Goberno en Galicia, pola súa banda, indicaba esta mañá que todas as hipóteses están abertas, engadindo que a recuperación do autobús aportará moita información á investigación.